Pois a Diana de Festo 2015, que foron os medios de comunicación, entendíamos que era o momento oportuno, despois de 2 anos de ver un pouco como funcionou, o momento oportuno para que nos fixeran unha cobertura bonita, como les saben facer, de un programa bonito, que a nos parece que é un programa que é digno de unha cobertura importante, e por eso un pouco pensamos que sería unha moi boa opción no ano número 3. Sempre hai unha expectación, o primeiro que temos cando hai unha, Festo 2016, medios de comunicación mima, que vamos facer? Isto non sabemos por onde empezar. A mi cousa que me sorprendeu gratamente foi que en todo momento nos dixeron que sí a prácticamente o que quixéramos, que dixéramos nos os temas dos que queríamos falar, que estaban a nosa disposición os seus estudios a nivel de radio, as súas emisoras, as súas redaccións. O grupo que eu levaba, que era de Prensa Escrita precisamente, era un grupo moi numeroso, de persoas diversas, e lógicamente eu, que nunca estuvera metido en este mundo tan a fondo, al principio estoume non difícil, pero sí chocante. Cando empecé a coñecer a idiosincrasia da xente que tiña ali e todo o que podían aportar e aportarme, lógicamente a min, pois sentíme moi cómodo e todos os proxectos que fixemos, todas as actividades, resultaron moito máis doadas, precisamente por este dar e entender. Bueno, Prensa Escrita foi un grupo importante porque era un grupo numeroso. Era un grupo que realmente tivo unha incidencia importante nos propios medios de prensa escrita, porque aparecimos varias veces, tanto en Faro de Vigo como despois en La Voz de Galicia, porque aparecimos máis de 2 veces. Diario de Pontevedra co seu café de redacción, que eso xa foi entrar na súa casa pola cociña, digamos, con esa confianza. E nos dedicaron un suplemento dominical. Que vos podo decir? Pois que todo máis que de agradecer. Os medios, cando lle dixemos, algún medio que dixemos que íbamos nós a facer as preguntas, pois chocoulle moitísimo, non? Porque eles están acostumbrados a que eles fagan as preguntas. As persoas que constituían o grupo de prensa escrita estaban contentísimos, porque por fin unha vez iban eles a ser os protagonistas, non iban a ser os periodistas, iban a ser eles, non? Entonces, era como un mundo ao revés que eles estaban descubrindo, que eu estaba descubrindo, e que os propios medios estaban descubrindo. Quen foi a persoa máis difícil de entrevistar e cal foi a publicación máis complicada de facer? Personaxes máis difíciles, eu penso que cada un ten as súas... Pois hai algúns que son difíciles porque non queren contestar, porque se pechan e é moi difícil chegar a eles. Outros son difíciles porque polo tema que a lo mellor te gusta un pouco máis, pero non sabería dicir así un só, nada máis. Estamos loitando contra a prensa, contra medios, contra a sociedade entera, pero non en contra, sino al revés, vamos a traballar en positivo, concienciando a sociedade para que se nos ubique, se nos den espacio que temos que ter como discapacidade visible que somos. Todos vivimos nunha burbulla ou nun conxunto de burbullas que teñen as súas cousas, as súas peculiaridades, pero se non estás codo con codo coa discapacidade, non a coñeces, non sabes de que vai, non sabes como funciona, non sabes que problemáticas teñen, que ventaxas teñen, como son, non o sabes. Entón, o mundo das redes sociais ou das novas tecnoloxías o que aporta enormemente é publicidade, visibilidade e coñecemento de cara ao exterior, que a xente coñeza esas burbullas que son as diferentes discapacidades que están sempre dentro dunha soa. Nueve axúdanos a contrarrestar a tendencia do sensacionalismo na información con respecto ás persoas con discapacidade. Vale, a ver, moi ben. Esa vaca. Que din os rumorosos na Costa Verde descende ao raio transparente do pracido lugar, que din as altas copas
O himno galego realizado en lingua de signos galega pois supuxo unha parte moi importante, como mencionei antes, sobre a visibilidade, non? Alcanzou 80.000 persoas en toda a nivel nacional, en Galicia a nivel nacional, e supuxo para nosotros que se nos vira, que se coñecera a lingua de signos galega tamén, que o que estamos loitando día a día dentro da asociación, que se a recoñeza, porque todavía non está recoñecida, e que é moi moi bonita como é a lingua oral galega. Home, faime sentir moito orgullo e moita felicidade de haberlo conseguido. Non conseguín só eu, por suposto, senón todo o equipo de redes sociais que estivemos traballando aí moi duro todas as semanas, buscando contidos, creando os contidos. Me dá moita felicidade, moita ledicia e a seguridade de que a xente isto lle interesa, aunque non o vexan de primeira man e non vexan o día a día. As ondas é un mundo preciosísimo porque xa de por sí é un espazo diferente onde non se accede normalmente, incluso con alguna barrera arquitectónica que nos atopamos. O propio personal das emisoras nos axudaba en todo momento a que estiveramos cómodos. O tema dos jingles de Radio Pontevedra foi un puntazo. O tema de Bermú con Ser con Mateo Benavides non vos podo xa nin imaginarvos o chulo que foi. E a radionovela en la COPE, que queredes que vos diga? Pois maravilloso. Ao principio estábamos un pouco perdidos porque queríamos falar tanto, contar tantas cousas, pero un día venos dar unhas charlas Meli Fandiño e sí que xa nos centrounos, denos unhas pautas de como das noticias que son interesantes en radio e ben, despois foi funcionando moi ben o grupo. Unha vez que estivo ela ali, ben, nos centramos. Facer a radionovela, pois un exitazo. Cando miramos outro día, pois flipamos todo no centro, el escoitarse eles mismos, decir, esa voz, es que non me gusta como me escucho, ni a mí tampouco me gusta escucharme, me parece horrible, non sei, é unión, é traballo, é ser parte da nosa cidade. Tranquilo, esto lo arreglo yo ahora mismo, como me llamo Mercedes. Pero qué carallo de asalto es esto. Llegan tarde en mal día. Aquí no hay un can. Para eles é festo, para os que participan, é moi importante. Penso que eles fixeron un grupo e coñeceron novos aspectos da súa personalidade, dos seus gustos e intereses, grazas ao festo, porque ao final é unha parte máis da súa vida, non? E para os que están participando é moi importante seguir pois traballando con outras asociacións, con outras persoas, penso que para eles é importante e gustalles o festo e supoño que se hai outra edición, pois gustaralles participar, claro. Como ves o 2015, o festo dedicado aos medios? Ves moi interesante porque os usuarios puderon expor as súas ideas, como son vistos pola sociedade. Foi interesante. Ao principio foi algo complexo, pois para a hora de seleccionar os usuarios, pero logo xa foi todo seguido, a xente sí que se apuntou, sí que se notou moi activo. Querían ir sempre, nunca faltaban os luns. Era o día de festo. A visibilidade é o máis importante, porque se non sabemos que pasa algo, é moi difícil actuar ante ese algo. Entón, penso que Casa Azul, o traballo de festo está indo por un bo camiño e que podemos seguir pois nesa liña de visibilizar e de dar oportunidades ás persoas con discapacidade de participar máis na comunidade. É un camiño que hai que seguir en el, que hai que poñer varias etapas e que hai que seguir porque tanto desde festo como dos medios aínda se pode chegar a cotas moito máis altas.
Segundo, penso que hai que abrir moitas mentes e temos que concienciar e traballar moito máis na concienciación. A Casa Azul pode aportar a Pontevedra moitísimas cousas, é un sitio estupendo no que traballa xente increíble e no que se pode facer prácticamente calquer cousa, calquer tipo de proxecto, calquer tipo de actividade e que pode dar moitísimas cousas á cidade. Efesto é compromiso, é visibilidade e participación. Capacidades, amor e cariño. Convivencia e discapacidade. Efesto, pois integración, unión, Pontevedra, máis pois discapacidade, non sei, café, non sei, creo que é Pontevedra. Claro que quiero vivir así, pensar en salir lo que está dentro de mí.